O polvo volve a casa. Despois dunha aventura en augas inglesas, o rei dos cefalópodos regresa a Galicia. Pero por que marchou tan ao norte? Os mariñeiros ingleses levan meses cun bendito problema. As súas naves teñen aparellos especializados para a captura da langosta, o seu produto estrela. Pero víronse sorprendidos pola aparición masiva de polvo. O motivo, o cambio climático. É que o aumento da temperatura da auga fixo que o cefalópodo vira en costas inglesas un bo lugar para reproducirse. E ante esta situación, os mariñeiros galegos fanse unha pregunta. Marchou o noso polvo de Erasmus? Sexa como sexa, todo apunta que o polvo seguirá chegando aos nosos bandullos, na que está a ser a súa mellor campaña dende hai tempo. É que, malia que non foi ben recibido por todos, o parón imposto na súa captura hai uns meses parece estar dando resultados. E o noso polvo xa duplica os beneficios do ano pasado. E o mellor aínda está por chegar. Os expertos indican que o mar está cheo de cría, que aínda non se pode capturar. Por iso, é crucial manter a raio o furtivismo e as malas prácticas, que supoñen pan para hoxe e fame para mañá. Poderemos acadar a mellor campaña da última década? Claro, é que se non houbera furtivismo nin malas prácticas, no, Miguel Mandallo, como te estaba explicando aí Sauro, as cosas irían moito mellor. Bueno, están contentos, no, Miguel? Que che conta Sauro? Que tal todo, Rocío? Pois que mellor que preguntar a él, non, Sauro? Dime, como está indo a tempada, por favor, Sauro? Bueno, pois a tempada, produto desa parada de 3 meses, consensuada a Consellería e sector, está indo moi ben, levamos xa acadado 6,2 millón no que vai de campaña, o ano pasado 2,7, no 23 un pouco millor, 4 millóns po local, os resultados están sendo bons, sin, en cambio, un pouquiño está sendo demasiado bo tempo ahora, pero unha vez que veñan os temporales será moito millor. Claro, esa é a parte negativa, por así dicilo, non? Correcto, ahora mismo vense a cambio climático, como queira chamar, e ese tempo non é normal. O verano San Miguel serían 3-4 días, pero xa levamos varios meses, entón, claro, subera un pouquiño de mal tempo, que virá que en Galicia sempre ven, aí acadarase millores capturas. Claro, porque remexe ao fondo do mar e saen as capturas, por así dicilo. Correcto, ese refraneiro galego que dice a mar revolto ganancia de pescadores, pois eso é por local ahora mismo, a millón non se captura tanto, pero esperamos acadar grandes capturas un pouco máis pa diante. Como vestías vindeiras semanas? Bueno, vamos a ver, esperamos e miramos o tempo como agua de maio. Evidentemente vai a finalizar outubro con moi bo tempo, pero unha vez que veñan o temporal, esperamos unhas semanas boas. Estamos esperando, xa digo, como agua de maio. Imos falar de prezos, porque aquí gustanos moitísimo falar de cartiños. Como vai ir o pulpo este ano? Bueno, vamos a ver, está tendo un precio bastante aceptable, está tendo a 14 euros o grande, falo aquí na Ría Baixa, por exemplo, na Roxa de Portonovo, onde nos vendemos, despois está o mediano a 11, a 10,50, o que é dun kilo 100, 1 kilo 200, non? Un poquinho máis precio ao norte, a 16 euros, pero bueno, esperemos que den un baixa e que suba cando haya millores capturas. Está tendo boa saída, non? Sí, correctísimo, claro. O noso produto importante é respetar as tallas, entón, pois, nadiña, a saída está sendo moi acolledora, moi boa. Claro, temos aquí un polvo que, evidentemente, pódese mercar, pódese vender, e despois temos aquí uns pulpiños que non cumplen a talla e o peso. Correcto, como ben sabedes, desde Gardacostas levan unha gran loita todo o que vai de campaña, capturando moitísimo que son cacharros, a lucha contra o furtivismo. Nós temos unha gran responsabilidade tamén en respetar esas tallas e facer unhas capturas responsables. Pois, Sauro, de verdade, parabéns por esta tempada, parabéns polas capturas que estás... Bueno, para aí, parabéns, para que haya bens, hai que tirar o pequeno ao mar e guardar o grande. Polo cao, vamos tirar o pequeno. Ao lío, pois compañeiros, xa vedes, onde hai patrón non manda mariñeiro, imos ao lío que aquí manda Sauro. Despedímonos desde aquí, desde Ría de Pontevedra. Chao, chao. Grande Miguel Mandallo, 11:53 minutos do mediodía, e están vendo en directo o patrón Sauro facendo algo que é tan importante, Patricia. Cantas veces temos falado aquí no termómetro desas malas prácticas que están esquilmando o noso mar, especialmente un produto tan prezado como este, non? E que siguen existindo, Rocío. É certo que agora estamos nun momento que supón un inesperado alivio económico, non? Para a xente do mar. Soamente en agosto, por posicionarnos e por ubicarnos nas lonsas galegas, se facturaron 5 millóns de euros vinculados co polvo, non? Así que fagamos
fagámonos unha idea do importante que é, pero que tamén durante este verano seguiron as operacións contra o furtivismo, porque segue habendo xente que non acaba de entendelo ou a que lle dá igual e seguen facendo negocio ca riqueza do noso mar, e iso é o que non se pode consentir. É verdade que estamos nun momento moi bo, nun momento de auxe, pero eso hai que coidalo. As vedas viñeron moi ben, o paro biolóxico que houve en abril veunos magníficamente, pero hai que coidalo porque é vulnerable. E que o fío do que di isto, Patricia, o furtivismo hai que seguir perseguindo. De feito, aquí moitas veces temos contado esas operacións da Garda Civil, porque claro, que non é o xusto é escoitar a xente como Sauro agardando que haxa temporal para que remova os fondos mariños e despois a outros asitándoos de outro xeito, non? Con esas trampas terribles. Exactamente, a parte de furtivismo que non só queda no eido administrativo, sino que en ocasións incluso chega ao ámbito penal, por exemplo, cando se trata de moluscos que exixen unha certa, pois, un tratamento que non se fai, podese falar dun delito contra a saúde pública gravísimo, non? E dende logo a Guardia Civil persigue moito o furtivismo, impón sancións altísimas, decomisa embarcacións, é dicir, hai un traballo detrás de fondo pola parte das forzas e corpos de seguridade do Estado moi potente para evitar precisamente esta actuación. E hai un coro, non, Javier, bastante importante en que foi un éxito esta veda, que ao final tamén foi unha aposta facer unha veda tan longa, pero que parece dando froitos, non? Sí, efectivamente, a ver, falamos da veda e máis a parada biolóxica, en total foi todo o segundo trimestre e os datos de xullo a setembro están a mostrar efectivamente esa recuperación encamiñándonos cara a unha campaña que probablemente poida ser a mellor da última década. En calquera caso, como víamos, é fundamental para preservar os datos e para conservar esa sostenibilidade, non, que pasa pola veda e máis a parada biolóxica e tamén pola xestión responsable dos recursos. Bueno, de feito, que imos a lembrar ese momento que estábamos vendo aquí no termómetro, hai un anaco que dicía eu que agocha tanto simbolismo, que era ese momento no que Sauro arroxa o mar dende o barco, pois eses polviños tan pequenos para que segan medrando, José Manuel, no fondo mariño ata cadar a talla xeitada para a venda. Sí, efectivamente, como apuntabades. Ademais da Garda Civil, hai que lembrar que aquí en Galicia temos un das equipas máis importantes, máis de élite, non? Que está dentro da policía adscrita, da policía autónoma, que é a que chamamos que é a que máis loita directamente contra o furtivismo. Pero, bueno, eu alégrome de que teña regresado, non, ás costas do sur, non, dese norte de Europa. O certo é que, claro, como é unha especie que ten moi pouco ciclo vital, apenas de entre 1 e 3 anos, adáptase fisiológicamente moi ben os cambios, non? Entón, Reino Unido, claro, parece ser que foi unha ola mariña de calor o que provocou que fose cara arriba, non? Agora está de volta, eu alegro-me moito, é verdade que é un ben preciado, non, por todos nós, e penso que o Reino Unido que lle fastidiaba é que estes polvos durante unha serie de meses estivo colonizando as súas especies, digamos, reinas preferentes, como son os cangrexos, as langostas e outro tipo de bivalvos. Bueno, pois xa están de volta e lle damos a benvida.